O fin do verán e da campaña de rebaixas son motivos máis que suficientes para celebrar unha festa, como a que están a organizar o Concello de Boiro e a AVE para os días 25 e 26 de agosto. Os descontos que ofrecen os comercios asociados engádense os agasallos que repartirán entre os seus clientes, como bolsas de algodón ou tickets para entrar en diversos sorteos. Por parte da AVE vamos a quitar os stocks fora, vale? Todos os comercios van poñer uns descuentos moi grandes porque xa estamos acabando as rebaixas e o verán. Entonces, para chamar a xente, vamos a facer uns descontos de casi hasta o 70%. Todos os comercios estarán sinalados con uns distintivos especiales para esa promoción e, ademais, todas as promocións levarán o de stocks fora. Tamén vamos a sortear ou regalar a todos os clientes que veñan eses 2 días bolsas de algodón orgánico, vale? Vamos a repartir 2.000 entre todos os comercios participantes. E tamén vamos a dar tickets cos cales os nenos poderán optar a entrar na festa infantil. Ademais da zona de atraccións habilitada na Praza de Galicia, haberá espectáculos infantís e animación da rúa. O sábado desenvolveránse diversas actuacións musicais e unha degustación gastronómica. O cual, despois de Leilía, vamos a ter o concerto de Black Stereo na Cachada, totalmente gratuito, un concerto que fai música recordando os anos 80 e 90, e despois teremos tamén, casi ao mesmo tempo, teremos unha degustación de produtos daqui. Por un lado teremos mexilloada e por outro lado tamén temos degustación dos viños do noso compañeiro querido Saborido, o Xirpín, que é daqui da nosa zona. E vamos a facer así un pack de comida entre mexillón e latas de conserva, porque temos tamén, como non, aquí as nosas conserveiras, que colabora con nós tamén Gealsa, e a Asociación de Mexilloeiros de Cabo de Cruz, socio tamén da AVE. O sábado pola noite a festa chegará á súa fin cun concerto tributo a Mana e un espectáculo pirotécnico.